O nenos que quería aprender a falar galego en 21 días. Esta obra está baseada en el discurso de Luis López Alonso, que deu na inauguración dos 21 días no noso colexio. Tamén, ademais de pitos e galos, tamén tiña un coelho, unha cadela e un can. Pero eran moi aburridos, estaban todo o día durmindo e caladiños. Un día, no colexio, propuxolles un reto a toda a clase a profesora, poñéndolle nomes, cantándolle cancións de pop, de trap, de rock. A Truxo, Plumiñas, Polvoreta, Celtiña ou Chapapote. Cantantes de Mozambique, escritoras de Portugal ou astronautas de Cabo Verde. Sabedes o máis importante de que el comezara a falar galego? Que grazas a que el o fixera, moitas das súas amizades con el só falan en galego porque tamén perderon a vergoña. E falan tanto, tanto, como aquelas pitas falangueiras da súa casa que están con el, ainda que él non falen.